Benvidos e benvidas a este pequeno concerto didáctico no que falaremos de amor. Pero antes, faremos unha pequena presentación. Somos o grupo Acordachelos de Compostela do Conservatorio Profesional de Música de Santiago, onde aprendemos a tocar o violonchelo. Pero non pensedes que só estudiamos música clásica. Non, aprendemos moitos máis estilos de música e participamos en diferentes grupos como orquesta, grupo de cámara, grupo de jazz ou conxuntos como este. Neste concerto mostraremos exemplos de diferentes tipos de amor e comenzaremos o concerto con un ritual de bruxería para afastar os malos espíritos. A danza ritual do lume, composta polo compositor español Manuel de Falla e que pertence á súa obra O amor bruxo. Esta obra conta a historia dunha xitana chamada Candela, que quere desfacerse da fantasma do seu marido porque a segue a todas partes. Candela comeza un ritual de baile alrededor dunha gran fogueira, co obxectivo de que aparezca a fantasma do seu marido e convidala a bailar con ela ata arroxala á lume, facéndoa desaparecer para sempre.
protagonista da ópera, creada polo compositor francés Georges Bizet. Aínda que todas as súas obras anteriores fracasaran, no ano 1872 fixéronlle o encargo de compoñer unha nova obra para a Ópera Comique de París. A temática que elixiu para o libreto estaba baseada nunha novela curta do escritor francés Próspero Mérimée, que tivo moito éxito entre os parisinos. Daquela, todo o que tiña que ver con España parecíalles moi exótico. A historia estaba ambientada na Sevilla do ano 1820 e trata temas como a seducción, a traición e o asesinato, argumentos moi diferentes dos que se usaban habitualmente na ópera lírica, pero o máis atrevido era que a protagonista principal fora unha muller xitana, sedutora, libre, independente e segura de sí mesma, que traballaba na Real Fábrica de Cigarros de Sevilla. Ninguna muller mezzo-soprano atrevíase a protagonizar o personaxe de Carmen. A única que aceptou foi Celestine Gallimarí, pero exixíalle varias modificacións ás que Bizet non tivo máis remedio que acceder para non quedarse sen protagonista. Despois de varias propostas para a súa primeira aparición no escenario, decidíronse por unha maneira española chamada El Arreglito, do compositor vasco Sebastián Iradier. Utilizou só a súa melodía e púxolle unha letra distinta en francés. O día 3 de marzo de 1975, hai 150 anos, pudo estrearse a ópera, aínda que, como era de esperar, non tivo a aceptación nin o éxito que ele esperaba. A pesar da mala fama, a obra seguiu representándose unas 30 veces máis, porque, aínda que a xente a criticaba e a cualificaba de inmoral, asistían ás representacións atraídas polo morbo da crítica. O 3 de xuño do mesmo ano morreu dun infarto, sen coñecer nin poder gozar do éxito que posteriormente obtería a súa obra Carmen. E agora que ya coñecemos a historia do seu compositor, contareimos a historia da súa gran ópera. Carmen aparece interpretando a súa famosa habanera e capta as miradas de todos os soldados. Coquetea con eles, pero dáse conta de que don José nin sequera a mirou, polo que chégase a súa mesa e lánzalle unha flor para chamar a súa atención.
regresan á fábrica, escoítase de lonxe unha pelexa. Aparece unha delas cun corte na cara e todas culpan a Carmen. O tenente Zúñiga decide que a xitana debe ir ao calabozo e pídelle ao cabo don José que a libere. Carmen, moi pícara, usa de novo as súas habilidades de seducción con don José para que a libere. E este, cativado polos seus encantos, deixa escapar. Como castigo por deixarla marchar, don José acaba sendo encarcerado e degradado do seu cargo. Pero Carmen négase a participar porque confesa que está enamorada e espera o regreso do seu namorado don José. De súpeto, entra na taberna o Escamillo, un exitoso e atractivo toureiro que vai camiño de Granada. Todas as mozas corren ao seu carón, a espera de que o toureiro se decate delas. Pero cando o Escamillo ve a Carmen,
queda enfeitizado da súa beleza e declara abertamente o seu interese por ela. Por fin aparece José pola porta e Carmen está tan namorada e contenta que o convida a un baile privado moi exótico e seductor. É un momento de maior paixón entre os amantes, pero José é moi responsable e cando escoita a corneta dende o cuartel, dille que ten que marchar. Carmen enfádase porque o toma como un rexeitamento e burlase del como a vinganza. Cando José está a piques de marchar, o tenente Zúñiga entra na taberna en busca de Carmen. Elevado polos seus celos, enfróntase ao seu superior e desobedece as súas ordes. Agora convértese nun desertor e non lle queda outra que fuxir con Carmen a unirse aos contrabandistas. José renunciou a toda a súa vida anterior polo amor de Carmen. Decidiu fuxir con ela para refuxiarse na guarida dos contrabandistas e agora vive con eles e forma parte da súa banda. Está tan namorado que cada vez que alguén se achega a ela non pode controlar os seus celos. Pero Carmen comeza a aburrirse deste amor tan posesivo e controlador.
Micaela é a moza que coida da nai de José e foi buscalo para pedirle que abandonase desa vida e regrese a casa porque a súa nai está moi enferma. José escoita un ruido sospeitoso entre as matogueiras e descobre que é o Escamillo, que vera buscar a Carmen para declararlle o seu amor. Posuído de novo polos seus celos, pelexa co toureiro ata que os separan os contrabandistas. Carmen, enfurecida, aproveita para dicirlle que non soporta máis os seus celos e pídelle que marche con Micaela. José despídese e con rabia dille que volverá a por ela. Cando marcharon, o Escamillo convidou a todos a súa corrida de touros en Sevilla. anuncia que algo moi tráxico vai pasar, verdade? Chegamos ao último acto. A escena sitúase na Plaza de Touros de Sevilla. Carmen chega mostrando todos os seus encantos acompañada do Escamillo. Entran no ruedo a cuadrilla de toureiros e o matador Escamillo detense diante de Carmen para brindarlle un touro a súa amada. José observa o todo de lonxe e achégase a Carmen para pedirlle que saia a falar. El suplícalle que volva, porque non pode vivir sen ela. E Carmen, sen ninguna pena, di que xa non está enamorada e tira ao chan o anel que lle regalou. Escoítanse aplausos dende a praza e Carmen tenta volver á bancada, pero José impediúselo. Mentres a multitude da praza aclama o Escamillo pola súa espectacular faena, Carmen morre apuñalada por José. A obra remata coa imaxe de José sostendo a Carmen nos seus brazos. Arrepentido, chora e canta: "Ah, Carmen, ma Carmen adorada". Como vedes, aínda que a obra teña 150 anos, ten unha temática moi actual. Disfrutade sempre da música, xa sexa escoitándoa ou practicándoa. E lembrade que a mellor forma de amar a alguén comeza por respetar a súa liberdade.